Á beira do río que lle dá nome a esta fortaleza singular en Palas de Rei, atopamos o Castelo de Pambre. Muros con moita historia e tradición, os únicos de toda Galicia que resistiron ás revoltas irmandiñas. Unha das señas de identidade da comarca da Ulloa, e un dos grandes exemplos da arquitectura medieval en Galicia, xa que conserva os seus elementos prácticamente tal e como estaban cando Gonzalo Ozores de Ulloa construíu esta fortaleza no século XIV. A torre, como se coñece entre os veciños da parroquia palense, foi rehabilitada no ano 2016. Visitar o Castelo de Pambre e facer un percorrido pola súa historia e polas espectaculares vistas que se poden apreciar dende a cuberta do torreón principal, o máis alto da fortaleza. No seu interior, as dependencias das antigas mazmorras ou habitacións invítanos hoxe a descubrir o pasado da Ulloa e de todo o que rodea esta fortaleza. O Castelo de Pambre ábrenos as súas portas para chegarnos aos rincóns máis descoñecidos, como o seu pozo, un dos segredos máis ocultos ata o día da súa restauración. Rodeado dun fermoso entorno natural, o Castelo de Pambre trasládanos ata ese pasado medieval de Palas de Rei e da comarca da Ulloa.